2, 1, ya. Isto non é un vídeo máis. Isto importache. Somos naturalistas e vamos falarche dos parques naturais. ¡Bum! Que son para ti os parques naturais? Parques naturais son espazos protegidos que se cuidan para proteger especies de árbores, animais, ecosistemas. En total hai 6 parques naturais. 3 na Coruña, 2 en Ourense e 1 en Pontevedra. Eva, e que facemos para cuidar da natureza? Pois se tes lixo, tira a papeleira. Se ves lixo no chan, colle e tírao. Ademais, non molestes aos animais, non arranques follas e non fagas nada dañino para a natureza. Galicia non é só unha paisaxe verde, senón é unha terra onde a natureza e a mitoloxía van da man desde hai siglos. Moitos dos seus parques naturais están cheos de historias fantásticas que se contaban incluso antes de que aparecesen os mapas. Historias de espíritos, deuses antigos e lugares sagrados. Un exemplo son as Fragas do Eume, un bosque tan cerrado e misterioso que durante séculos creouse que estaba habitado por seres do bosque. Na tradición popular dicíase que o bosque non era totalmente humano. Entrabas, pero o monte decidía se saías ou non. Había camiños que se movían, non porque o chan se movese literalmente, senón pola néboa, o silencio e a densidade do bosque que facían que a xente se desorientase. La base de ánimas que aparecían ao anoitecer, sobre todo cerca do río Eume, non eran fantasmas malos tipo película de terror, senón almas en pena que vagaban entre os árbores. Tamén hai historias de medios e bruxas que se refuxaban nas fragas porque era un lugar perfecto para pasar desapercibidas. O bosque denso, o son da auga e a falta de luz facían que fora ideal para rituais antigos. Algunhas lendas dicen que protexían ao bosque e castigaban a que o no dañaba. Que futuro elixes ti? Este ou este? Non necesitamos heróis, só persoas que non miren para outros lados. ¡Grazas!